Que tal, saúdos? Benvidos ao pabillón do Catañal, escenario da final da Supercopa Galicia 2022. Frigoríficos do Morrazo, Cisne, Colexio Los Sauces. Son os dous representantes do balonmán galego na Liga Sobal. Liga Sobal que abre a vindeira fin de semana. Esta final da Supercopa de Galicia é o punto final da pretemporada. Pretemporada pros dous equipos, moi accidentada, sobre todo pro equipo pontevedrés, para Cisne, porque se tiña mancado xa Bruno, que vai estar mancado para uns 2 meses. Se tiña mancado o pivote Román, que tamén andará por aí polos 2 meses de baixa. Hai que engadirlle outro contratempo máis de última hora. O caboverdiano Furtado, unha das caras novas esta temporada do Cisne, o xogador que chegaba dende o balonmán portugués, dende o Artística Banca. Está o club pendente aínda dunhas probas médicas, pero todo indica que pode estar 2 meses de baixa tamén Furtado. Así que pretemporada moi accidentada pro Cisne, que volve á Liga Sobal recén ascendido, e aí na Liga Sobal atoparase unha campaña máis co Cangas Frigoríficos do Morrazo, equipo que mantén o bloque da temporada pasada, con ten 4 baixas, pero 2 determinantes. Os goleadores da temporada pasada, Dani Fernández, o extremo, e David Iglesias, o lateral de Bueu, dous xogadores que chegaron a debutar coa selección española absoluta, a máis das baixas de Asensio e de Menduíña, pero mantén o bloque da temporada pasada o conxunto cangués. Moitas máis caras novas, moitos trocos máis no Cisne, Colexio Los Sauces. Víctor García Pillo, moi boa tarde. Boas tardes outra vez. Seguimos o mellor balonmán. No fin de pretemporada, vimos o final de pretemporada feminino con vitoria do Porriño na Supercopa de Galicia, e agora final de pretemporada pros equipos masculinos, final da Supercopa de Galicia. Estes equipos superaron varias eliminatorias ata chegar a esta final, tiñan os dous condición de favoritos por ser equipos da Liga Sobal, e nada, queda unha semana para que comece a Liga Sobal. Efectivamente, fixeron vos os pronósticos da súa suposta e teórica superioridade sobre os demais equipos galegos. Encontranse nun partido que lle vai vir moi ben aos dous para calibrarse, para medirse, para saber o seu estado de forma, e para tamén apuntar as posibilidades que cada un deles pode ter despois na competición oficial en Asobal. Iremos debullando despois durante esta retransmisión como é o novo balonmán Cangas Frigoríficos do Morrazo con 4 fichaxes, como é o novo Cisne Colexio Los Sauces con 4 fichaxes, pero quizáis a noticia a unha semana de que empece a Liga Sobal é o accidentada por lesións que foi a pretemporada do Cisne. Sí, a verdad que sí, como falábamos xa na retransmisión do partido femenino, está tendo moi mala suerte o club pontevedrés, o Cisne Los Sauces. Xa é un equipo que sufrí moitísimas baixas, moitísimos cambios, o adestrador, xogadores moi importantes, cambio de adestrador, cambio de filosofía, cambio de sistemas de xogo, homes como Villamarín, como Andrés Sánchez, Álvaro Preciado, Pablo Picallo, Virulegio, Neves, en fin, unhas baixas importantes que se supriron con xogadores que hai que acoplar, que hai que meter na dinámica de traballo, tanto defensivo como ofensivo do equipo, o adestrador novo, como decíamos, e, por tanto, un traballo longo que o problema é que aquí non hai tempo, hai que todo vai moi rápido e hai que empezar a sumar xa canto antes, non, digamos. O Cangas, polo contra, pois, como decías tú, cambiou cromos 4x4, se lle foron xogadores importantes, pero tamén fichou xogadores importantes, como Juan del Arco, Mario Dorado mismo, tamén un xogador que ven a sustituir a Dani Fernández, en teoría unha sustitución difícil, porque Dani era un dos xogadores emblemáticos do equipo, pero con moitísima máis, digamos, unha transición máis pausada, mantendo o adestrador, portando a filosofía de xogo tamén a mesma, en fin, que en principio teno máis doado, non? Presentación dos dous equipos nesta final da Supercopa Galicia, presentación do balonmán Cangas Frigoríficos do Morrazo. Esa é a convocatoria do equipo que adestra Nacho Moyano. Volve estar unha temporada máis, Pillo, Javi Díaz, camiño dos 50 anos, segue estando na eterna xuventude. Sí, pero eso como temos falado moitas veces con el, o que determina isto é o rendimento, non? O ano pasado Xavi fixe unha temporada notabilísima, con partidos nos que foi determinante, por tanto non hai que mirar o DNI, hai que mirar o estado de forma, e
de momento demostrou que está para rendir en Asobal perfectamente, por tanto hai que darlle carta de naturalidade e nada máis, non? 4 caras novas neste Frigoríficos do Morrazo que ven na imaxe. A fichaxe estelar Juan del Arco, un xogador que chega dende a Naitasuna, aí estivo as dúas últimas temporadas. Fichou a Mario Dorado, un extremo que estaba en Logroño tamén nas dúas últimas temporadas. Un pivote uruguayo, Chaparro, que estaba no Novás, o equipo do Rosal, a temporada pasada, e que apenas fixo pretemporada co Frigoríficos do Morrazo porque por cuestións burocráticas tardou moitísimo en chegar dende Uruguai a Galicia. E a cuarta fichaxe do Frigoríficos do Morrazo, o romanés Fodorean, que estaba no balonmán portugués a temporada pasada. Presentación agora do Cisne Colexio Los Sauces, novo adestrador, Javier Márquez. 4 fichaxes esta temporada: Kilian Ramírez, porteiro que estaba no Teucro; Cavalcanti, un rapaz internacional juvenil e junior con Portugal que chega cedido polo Benfica; Furtado, un caboverdiano que está mancado, non vai xogar esta final da Supercopa. E fichaxe tamén de última hora, de hai unha semana, Franceschetti, un pivote argentino que ia xogar esta temporada na División de Prata, no Oviedo, e acaba fichando, pois, hai nada, hai unha semana no Cisne, e aínda ten tamén pouca rodaxe. Moi pouca fichaxe, pero como poucas fichaxes, pero como dicía Pillo, o Cisne perdeu moitísimo potencial, perdeu a Álvaro Preciado, a Dani Neves, dous xogadores que están na Liga Sobal pero en equipos distintos. Neves, o portugués, en Cuenca; a Álvaro Preciado en Logroño; perdeu a Andrés Sánchez, que está no Novás; o porteiro Jorge Villamarín, que está en Málaga; a Virulegio, o pivote, que está tamén na Liga Sobal no Valladolid; a Samudio, o pivote argentino. Moitos máis cambios que vai vivir o equipo pontevedrés, que adestra por primeira temporada Javier Márquez, un adestrador de 53 anos, se non me trabuco, afeito tamén a traballar con rapaces. Sí, é a súa primeira experiencia na Sobal como primeiro adestrador. Bueno, é a filosofía do club e, por tanto, entendo que idóneo tamén para isto. Himno galego no pabillón do Catañal. Pabillón do Catañal, final da Supercopa. O Balomán Cangas, Frigoríficos do Morrazo, Colexio Los Sauces. Punto final da pretemporada. Só queda unha semana para que comece a Liga Sobal. Liga Sobal na que o Frigoríficos do Morrazo vai debutar no Pabillón do Catañal contra Puente Genil, e o Cisne Colexio Los Sauces debutará en Pamplona contra a Naitasuna. O primeiro derbi da temporada chegará na 10ª xornada a mediados do mes de novembro e será no Pabillón do Catañal, neste escenario Cangas Cisne. O comezo de Liga, pouco para
que vexan como é o primeiro mes de competición dos dous equipos. Frigoríficos do Morrazo xoga en partido no Gatañal contra Puente Genil, despois 2 partidos como visitante, Bidasoa e Benidorm, e o cuarto partido na visita do Torrelavega a esta pista. E Cisne empezan a Naitasuna, 2 partidos seguidos como local contra Benidorm e Cantabria, e na cuarta xornada contra Ademar León. E agora, antes de que comece a final, vanse facer a entrega de varios agasallos por parte da Federación Galega. A alcaldesa de Cangas no centro da pista, con el o presidente da Federación Galega de Balonmán, o secretario xeral pro deporte, 2 campións de Europa, Carlos Álvarez, Carlitos, na selección española, que no Europeo de Portugal se proclamou campeoa. E no corpo técnico estaba Nacho Moyano, o adestrador de Frigoríficos do Morrazo. Un título máis para ese dorsal número 6, Carlitos, que xa foi campeón de Europa coa selección española juvenil e agora coa junior. Sí, sin dúbida un rapaz chamado a ser importante no balonmán nacional. Esta vai ser unha temporada de moitísimo crecemento para Carlos Álvarez. A entrega tamén para Jabato, seleccionador juvenil, foi campeón de Europa, estaba nese corpo técnico Carla Abad. Outra xeración de moito éxito pro balonmán español. A verdade é que foi un verán onde o equipo junior campeón de Europa, equipo juvenil campeón de Europa, con este seleccionador. Pero non solo verán, desde xaneiro con su campeonato de Europa senior, deixamos de conquistar títulos. E Ana Alonso, membro do corpo técnico da selección que foi subcampeoa de balonmán praia. Son os agasallos antes desta final da Supercopa de Galicia. Dicía que campeón de Europa juvenil, campeón de Europa junior. Pero é que hai máis todavía, subcampeón de Europa senior en xaneiro pasado, sí. Campeón dos Xogos do Mediterráneo co o segundo equipo, o equipo B nacional, con xente moi nova ás ordes de Jordi. O sea que este ano a nivel de seleccións penso que moi poucos países conseguirían os títulos que conseguiu as seleccións nacionais españolas. Os prolegómenos desta final da Supercopa de Galicia, último partido de pretemporada, pabillón do Gatañal. É unha paradoxa, unha non contradición, pero si realmente non deixa de ser curioso que a nivel de clubs, por exemplo, hoxe xogaron 2 equipos españois a European League, e os 2 con resultados máis ben negativos que vai ser complicado superar no partido de volta, no? Cuenca e Logroño. Quer decir que parece un contrasentido que en selección sexamos dos mellores do mundo e que incluso a Asobal pois este a un nivel que non está acorde cos éxitos dos equipos nacionais, non? Habría que debatir moito do porqué desta situación e porqué os xogadores que abastecen sobre todo a selección nacional absoluta, os hispanos, pois non xogan en equipos de Asobal, pero que ahora casi nin os juniors que sobresaen xogan en Asobal, están saindo ao estranxeiro, non? O mellor exemplo foi o que lle aconteceu a Cangas Frigoríficos do Morrazo, Dani Fernández e David Iglesias, xogadores, un 23 anos, outro 21 anos, e xa marcharon cara ao estranxeiro, un cara a Bundesliga alemana, Stuttgart, e outro cara ao Limos de Francia. Fai unhos anos a esas idades todavía estabas formándote casi en un equipo de Asobal con minutos para ir collendo experiencia e agora, pois, insisto, dado o nivel, pois xa emigran a veces sin a debida formación, sin a debida progresión pausada que deben ter todos os rapaces, non? Pois abre a final e o Cisne quen saca dende o centro da pista, final da Supercopa de Galicia. O Cisne na primeira liña con Alex Chan, un internacional cos Estados Unidos.
que estará no vindeiro Mundial de Balonmán, con Cavalcanti, internacional junior e juvenil con Portugal, un xogador que chega cedido polo Benfica, e con Carlos Pombo, o zurdo, que vai ter moito protagonismo ante a baixa por lesión de Bruno. E Alex Chan, a pelota para Cavalcanti, de novo con Alex Chan. A defensa é de Alberto Martín, na zona de pivote, Franceschi, o argentino. Lanzamento agora de Pombo con parada de Javi Díaz, e nos extremos Mateo Arias e Carlos Álvarez. Balón cara ao extremo, lanzamento dentro do extremo. Primeiro gol do partido, gol de Frigoríficos do Morrazo. Moi boa acción de continuidade hacia zonas exteriores e boa finalización tamén de Jenilson, un xogador que penso que este ano vai ser da súa explosión definitiva xa na competición. Xa fixo a temporada pasada un temporadón a súa primeira experiencia na Liga Sobal, o portugués Jenilson Monteiro. Hoxe temos, por certo, aquí no pabillón do Gatañal, o seleccionador absoluto de Portugal. Bueno, é habitual velo por aquí, por Galicia. Paulo Pereira. Sí, bueno, hoxe de o seu fillo, imagino que está na convocatoria do Cisne, non? Bo xogador tamén, moi noviño, pero xogador que vai ser importante tamén. Move Cavalcanti con Alex Chan. Aí o bloqueo de Franceschi, aí falta en ataque. Os árbitros do partido, Cristian García e Pablo Barreiro. Contragolpe, gol de Frigoríficos do Morrazo. Gol de Mario Dorado. Difícil papeleta sustituir a David, pero penso que é un bo xogador, é un xogador que o mellor ten incluso máis recursos, sobre todo defensivos, un xogador que pode defender de dous, que ten moita máis envergadura, que é rápido tamén, en fin, que penso que vai ser un bo fichaxe para os Frigoríficos. O xogador Mario Dorado, que as dúas últimas temporadas estivo en Logroño. Temporada pasada tivo menos minutos, curiosamente, que hai dúas temporadas, porque a verdade é que Alex Rubiño fixo un temporadón nesa posición de extremo. Sí, penso que eso foi unha das súas causas de salir, non? Tratar de buscar máis protagonismo. É un rapaz novo, un rapaz que ainda novo, xa leva algúns anos na élite, pero quizás buscando máis protagonismo ahora aquí en Cangas, non? Outra parada máis de Javi Díaz, segunda xa no partido, está lanzamento de Carlos Pombo. Rápido, Aicén, lanzamento do argentino, hai golpe franco. Os contratempos que comentamos que tiveron moitos clubes esta temporada con problemas burocráticos e de visados de xogadores sudamericanos, viviu no Frigoríficos do Morrazo co pivote uruguayo Chaparro, que tardou moitísimo, chegou nos últimos 10 días de pretemporada. Juan Del Arco, unha das caras novas. Del Arco no cruce, gol de Brais. Que bo traballo de Del Arco aí aplastando o poñente directo de Brais, traballando para o lanzamento de Brais. Ollo comezo de encontro de Frigoríficos do Morrazo, case que 4 minutos, 3-0 pro equipo cangués. Que está a defender en 6-0, os trocos ataque-defensa, zona central, entran Quintas e Alberto Martín. Cavalcanti con Alex Chan, volve o balón a Cavalcanti, lanzamento do portugués, golazo de Cavalcanti, chamado a ser un dos líderes do Cisne, 18 anos ten. Sí, bueno, é un rapaz novo, quizás sexa ideal, a Sobal sexa ideal para este tipo de xogadores, non de moita proxección, pero tamén un pouco incógnita dada a súa xuventude, non? Apunta que vai ser un xogadorazo, o problema son as urxencias que pode ter o equipo na competición, non? Se vai soportar ben a presión, un rapaz tan novo, en fin. Vimos na repetición a dureza que provocou a expulsión de Carlos Calvo, que lle deu coas dúas mans na faciana a Lucas Aicén. Foi excluído, primeira expulsión do partido, ataca sen porteiro Cisne para igualar esa inferioridade. Carlos Pombo con Cavalcanti, esbara o portugués, lanzamento de Alex Chan, gran gol de Chan. Este sí que vai ser o xogador, penso eu, determinante en materia ofensiva do Cisne, non? Segundo balón de Frigoríficos do Morrazo a Madeira, agora foi Brais.
Chan é un xogador que está en plenitud, xa con bagaxe internacional coa selección americana, con moitos anos no club, está no momento álxido da súa carreira deportiva, non? E este ano todavía a súa aportación ten que ser maior que outros anos, non? No que estaban Preciado, Andrés Sánchez, xogadores que podían compartir con él un pouco a responsabilidade, non? Unha vez que se foron retirando ese perfil de xogadores da casa que comentas, Andrés, Preciado, Picallo, e o gran supervivinte, Alex Chan. Cavalcanti buscou o pase cara ao extremo. Que pasa? Como estaban xogándose en porteiro, nese momento xa non estaba o extremo. Fixo troco. Xogou de memoria, sí, non? Sí, xogou de memoria. E aí xogou de memoria, non había ninguén, perda de pelota do Cisne. Ataca Juan del Arco, gran pase de Juan del Arco para Alberto Martín. Sae de portería Javi Díaz, recolle Franceschetti e gol do argentino. Aí estivo fino Xavi unha vez que decide salir a intentar cortar o pase e non tocarlle ao atacante, porque pode ser descalificación. Que ben amagou, momento do pase, amago, gol de Juan del Arco. Empatara despois daquel 3-0 inicial de Frigoríficos do Morrazo, chegou o parcial de 0-3 de Cisne. E agora un gol arriba do equipo cangués, este Carlos Pombo con Cavalcanti. Chega a defender en 6-0 Frigoríficos do Morrazo, amaga o pase Chan. Recolle Franceschetti e acaba marcando. Estaba protestando o defensor de Frigoríficos do Morrazo, que se meteu por dentro da área o pivoto argentino. Inadmisible o de Alberto Martín, porque o que ten que facer é defender. E non quedarse mirando o árbitro reclamándolle algo e deixar solo ao xogador. O gol agora de Lucas Aicén, ata o momento 5 ataques de Frigoríficos do Morrazo, 5 goles, resposta rápida de Cisne, gol de Cavalcanti. 10 goles en 7 minutos e medio. Frigoríficos do Morrazo na primeira liña, laterais Brais e Lucas Aicén. Central Juan del Arco. Nos extremos Mario Dorado, Edilson Monteiro, pivote Alberto Martín. Ese equipo co que saiu Nacho Moyano. Loga Juan del Arco con Brais, este para Lucas Aicén, lanzamento. Boa parada de Ronnie Francini, porteiro que chegou a temporada pasada ao Cisne, na parte final da temporada. É que fixo un bo final de temporada realmente. Gol de Franceschetti, terceiro gol do argentino. Colocase un gol arriba a Cisne, 5-6. Moitísimo ritmo, balón para Alberto Martín. Haberá exclusión de Cavalcanti. Que bo pasador ao pivote Juan del Arco. Vou comentar unha cousa, acabo de ver a camiseta de Cavalcanti, pon Román Arbolella. Sí, que está mancado. Digo por si alguén lle crea confusión na casa. Sí. E a de Franceschetti, o pivote, pon Bruno, que é o zurdo, o que está mancado tamén. Decía Juan del Arco é un xogador completísimo, bo xogador con pivote, con bo lanzamento tamén, que non debe desprecialo, porque parece que últimamente está xogando de central solo para pasar a pivote, fixar para os laterais, pero ten un lanzamento potentísimo que tamén ten que utilizar. Pode xogar nos 3 postos da primeira línea, en fin, é un luxo de fixarse este xogador para o Cangas. E acaba de marcar o seu segundo gol con ese lanzamento exterior, un xogador que nas dúas últimas temporadas estivo en Logroño, tivo non a pasada senón a anterior. Hai dúas campañas moito máis protagonismo goleador, andaba polos 121 goles en Anaitasuna, dúas últimas temporadas, e antes desa experiencia en Anaitasuna estivo en Logroño. Xogador máis moi contrastado. Xa con moita experiencia, incluso no estranxeiro, en Granollers, en fin, con moitísimos. Perda de pelota agora do Cisne, hai como pequenas historias ás veces detrás das fichaxes. Sí, no cabe duda. A de Juan del Arco é unha, por exemplo. Sí. A súa parella galega tiña moitas gañas de vir a vivir para Galicia, para Vigo, e iso
pois casi foi determinante para que ele acabase en Frigoríficos do Morrazo. Sí, que un fichaxe desta calidade sería impensable para o Cangas se non interviran este tipo de condicionamentos personais, non? Lanzamento dentro o extremo que lle saca Ronnie Francini a Mario Dorado. Está xogando no Cisne hora de lateral Carlos Ocaña, un xogador tamén moi noviño, un lateral esquerdo de moitísima proxección tamén, que está chamado a ser un xogador importante tamén, creo que de Ciudad Real Sí. Chegou a temporada pasado o Cisne dende o Alarcos de Cidade Real, xogador de 18 anos. O problema deste tipo de xogadores dándolle responsabilidade son as premuras que hai en Asobal, non? A exixencia inmediata, sin paciencia, sin ter un mínimo reposo do xogo, non? E agora hai 7 metros sobre a penetración de Alex Chan, que para lanzar ese 7 metros o campeón de Europa Carlitos Álvarez. Outra perla da canteira, pero perla das boas, ademais. Lanzamento, gol de Carlos Álvarez dende os 7 metros, un auténtico diamante do balonmán galego. De feito foi un dos ruses do verán, saber se Carlos Álvarez seguía ou non seguía no Cisne, porque ofertas tiña dabondo. Eu penso que acertou na súa elección, porque vai estar un ano con moitísimo protagonismo, con moitísimos minutos, as ofertas que tiña, quizáis. Fala Nacho Moyano. Y punto, y ya está, exigiros un punto más en el lanzamiento. 1, 2. En defensa, hemos dejado de defender los pares, estamos quedándonos demasiado cerrados aquí abajo con un pivote que no vale para nada, la ayuda está de aquí, no vale para nada. Ya viene el del débil, yo tengo que estar aquí un poquito más en el par y cerrarle aquí la calle. Además hemos hablado que Chan sale bien aquí entre 1 y 2, vamos a apretar y a cerrar un poquito más aquí. Vale, vamos a jugar, Morrazo por izquierda, ¿vale? Juan, caes 2-3, en el momento que venga Bryce, aprieta aquí, tú ya te cambias aquí a intervalo central y jugamos un par de cruces. Lucas, vente fuerte. Juan, mira a ver si tenemos el bloqueo aquí para ganarla para allá hacia Jenny, ¿vale? Oye, venga, vamos, Foi tempo morto de Nacho Moyano porque o marcador 2 goles arriba o Cisne con 11 minutos da primeira metade. Sí, realmente a recuperación do marcador do Cisne é fantástica, pero falaba eu de en colación co que decíamos antes de xogadores novos que se van fora de España, a veces sin a formación, sin conseguir un estado de calidade de xogo que exixe xogar outras ligas, non? Penso que Carlos acertou en quedarse no Cisne, vai xogar moitísimos minutos, as ofertas que tiña probablemente lle limitaran o xogo e vai sair daqui un ano máis moitísimo mellor xogador. Carlos Álvarez, estaba vendo aquí, rematou a temporada pasada con 182 goles. Lanzamento e gol de Bryce. Unha temporada estaba facendo aí os cálculos e que marcaba entre 6 e 7 goles por partido. Bueno, lanza 7 metros tamén, sí, no, tamén pero lanza, bueno, sí. En calquer caso... E hai que metelos. Por suposto, que non é fácil. Hai que metelos. Ainda que parezca non é fácil. Que forza ten Carlos Ocaña, Outro gol máis de Ocaña. Ollo que se levouse a Alberto Martín, un xogador que é un gran defensor, sí. E o gol agora de Lucas Aicén. Resposta rápida de Frigoríficos do Morrazo. Falaba antes desas pequenas historias de fichaxes. Unha curiosa, por exemplo, no Cisne, que quedou pois sen pivote, se buscaba un pivote desesperadamente, acabou fichando a ese argentino Franceschetti, que case que se atopou con él, porque estaba en Oviedo e non podía xogar en Oviedo pola limitación de estranxeiros na categoría de prata. Prácticamente, bueno, Iván Calvo e Conde son pivotes realmente, non? Son especialistas defensivos que poden utilizarse de pivote, pero Cisne facíalle falta un pivote de ataque como agua de mayo, non? E agora coa lesión de Arbolella, pois todavía máis aínda. O argentino ten 29 anos, é a súa primeira experiencia en España, na Liga Sobal. Ia xogar na División de Prata, estivo a temporada pasada no balonmán italiano, no subcampeón de Italia, no Fasano, e agora, pois,
debuta na Asobal no Cisne. Gol de Juan del Arco, gran trayectoria. Entrou Santi López no Frigoríficos do Morrazo. Saque de centro rápido, Carlos con Ocaña. Ocaña con Alex Chan. Balón para Pombo, dubidou Pombo. Penetración, 7 metros. Outros 7 metros que acaba de forzar Alex Chan. Moi rápida a transición, con unha boa circulación e continuidade. Aí en esta situación a defensa ten que interrumpir esa circulación. O Cisne é especialista en ese tipo de xogo. Lanzamento e gol de Alex Chan dende os 7 metros. Vimos neste último gol do Cisne, que acabou con 7 metros, a rapidez coa que sacou dende o centro da pista ao recibir un gol, que vai ser algo habitual dos equipos esta temporada. E agora co cambio de norma de saque de centro todavía máis. Especialmente peligroso vai ser Carlitos Álvarez en ese tipo de xogadas, porque é unha auténtica bala que se filtra perfectamente moi rápido entre as defensas, ¿no? Este Santi López con Brais, balón cara ao extremo, lanzamento dende o extremo, o gole de Mario Dorado, segundo. Boa circulación de Frigoríficos do Morrazo. Ese que comentas é un dos cambios de normativa, hai varios outro, o dos pases de pasivo. Sí, baixan de 6 a 4, bueno, habrá que espabilar máis a hora de lanzar, vai facer o xogo en teoría máis dinámico, esa é unha dos seus obxectivos, e os equipos van a ter que estar moitísimo máis rápidos a hora de finalizar os ataques, ¿no? Hai falta e exclusión para Juan Quintas, o capitán de Frigoríficos do Morrazo, por ese agarrón que ven aí repetido moi claro a Ocaña. Hai outro cambio de reglamento tamén no que respecta ao balonazo na cara do porteiro. Antes era descalificación roxa en lanzamento de 7 metros ou de golpe franco sobre o defensor, lanzamento a cara do defensor. E agora un lanzamento que lle den a cara ao porteiro en situación de xogo, sempre que sea franco, que non haya intervención, que sea un para un, vai ser 2 minutos ao xogador. Son esas tres os grandes retoques da nova normativa para esta temporada 2022-2023. Quinto gol no partido de Franceschetti. 15 minutos, primeira metade de Pabillón do Gatañal, final da Supercopa. Inferioridade agora para Frigoríficos do Morrazo, que retira seu porteiro a Javi Díaz. 10-12 máis 2 pro equipo pontevedrés. Circula Jenilson Monteiro, Alberto Martín, Santi López, Brais. Ven a pelota Brais con Santi López. Balón para Juan del Arco, ven na axuda de Pombo Calvo. Aí nesa zona central agora con Ocaña. E tamén con Calvo. Que boa. Boa recuperación de Ocaña, balón para Carlos Álvarez. Lanzamento de Carlos Álvarez, falta en ataque, dio árbitro. ¿Cómo buscó ese desenlace Juan del Arco? Sí, bueno, parece que está ocupando a posición Juan del Arco. Interesante Carlos Ocaña defendendo de 3, presionando moitísimo a liña de pase. Obviamente ten un xogador menos o Cangas é máis doado facelo, non? Pero o robo que fixo é de un xogador inteligente e moi proactivo defensivamente, impropio quizáis da altura do peso que ten este xogador, non? Boa finta de Juan del Arco, boa resposta en portería de Ronnie Francini. Terceira parada de Francini. Alex Chan. E acaba de meter en pista Nacho Moyano a Chaparro, o uruguayo, unha das caras novas esta temporada de Frigoríficos do Morrazo, para colocarse nesa zona central, darlle minutos de descanso a Juan Quintas. Sí, é un xogador bastante completo, Chaparro, pode axudar en materia defensiva e por suposto en ataque tamén, non? En minutos de descanso tamén na zona de pivote para Franceschetti, como comentaba Pillo, unha opción é meter aí a Conde. Recuperación de Frigoríficos do Morrazo, Santi López con Brais, parada de Francini, recolle Santi López, falta en ataque. Sí, pero desta acción eu quedo con unha cousa que seguramente a Márquez non lle habrá gustado,
que ha parado o porteiro no contraataque había 2 xogadores de Cangas e ningún do Cisne no balance defensivo, non? Eso é imperdonable, vamos. Outra perda de pelota, esta foi de Pombo. Alberto Martín marca. Primeiro gol do pivote Alberto Martín. Este é o derradeiro partido da pretemporada para os dous equipos. Os dous equipos que onte viviron o partido de semifinais. O Frigoríficos do Morrazo foi superior ao Lalín e o Cisne foi superior ao Atlético Novas. Onte semifinais, hoxe final e fin de pretemporada. Lanzamento e golazo de Carlos Álvarez. Espectacular gol de Carlos Álvarez. No cruce, Juan del Arco con Brais, Santi López, cara ao extremo, Jenilson, gol de Jenilson. Que golazo de Jenilson, como levou a muñeca ali abaixo. Estaba pedindo Jenilson Monteiro e tamén Nacho Moyano e o banco de Frigoríficos do Morrazo un castigo maior pro defensor de Cisne. Cisne que vai ter en Serale un equipo onde a media de idade é moi baixa, hagas casos moi concretos, pero, por exemplo, os extremos titulares de Cisne son dous rapaces, Mateo Arias e Carlos Álvarez. Outra recuperación máis, outro erro de pelota. Chegan 3 xogadores e gol de Moisés Simes. Comezan as rotacións en Frigoríficos do Morrazo. Moisés na posición de extremo, aí para culminar ese contragolpe, onde chegaban 3 xogadores de Frigoríficos do Morrazo. E isto provoca o tempo morto de Javier Márquez, adestrador do Cisne. 19 minutos da primeira metade. Chegou a estar 2 goles arriba Cisne, marcador da final empatado. Vale. Hey, dos cosas en defensa. Insisto, el 2 contra 2 de inicio, ganamos la posición por aquí, para que si hay respuesta al cruce, estar colocado y este no le va a quedar más remedio que defenderla. En ataque, los cruces, lo hemos dicho, si no vais de verdad, se meten en medio y en las revoluciones, aquí siempre, observar al extremo, ¿vale? Siguiente acción en ataque. Vamos a meter permuta 4 por aquí, más Mateo Basa. Gaby, abierto, ¿vale? Vienes al cambio en defensa, en ataque, perdón. Atacas, vienes al cambio en defensa. Va, permuta 4 más Mateo pasa, sí. 4, pivote en el medio y viene, ya. 2, vienes 3-3 y vienes a este 2-3. As indicacións do adestrador do Cisne nese tempo morto para curtar esa racha, esa boa xeira de Frigoríficos do Morrazo e, sobre todo, levaba 3 ataques seguidos perdendo a pelota Cisne. Logo dese tempo morto, unhas pequenas variacións, volve o portugués Cavalcanti a pista, lateral esquerdo, descanso para Ocaña e tamén entra Dani López na posición de extremo por Carlos Álvarez. Xoga Cavalcanti con Carlos Pombo, Alex Chan, penetración de Alex Chan ante el Chaparro e Alberto Martín. Chaparro que chega con esa misión de facer esquecer a Asensio, pivote que marchou para a Bundesliga. Lanzamento de Pombo, exclusión de Juan del Arco. Aí non hubo boa comunicación entre Chaparro e Juan del Arco, unha trayectoria demasiado amplia para que Juan del Arco seguira a Pombo. Tiña que haberse producido un cambio de oponente e aí hubo sanción disciplinaria. Ataca en superioridade Cisne, defende cun xogador menos Frigoríficos do Morrazo. Entrou tamén Vilanova no Frigoríficos do Morrazo. Balón de Chan para Dani López, Carlos Pombo. Avisan de pasivos árbitros. Alex Chan quería combinar na zona de pivote con Conde. Vaya batalla Santi López Conde. Sacou Conde, Cavalcanti que quere, insiste, intentando combinar con Conde.
Está xogando Conde sobre Vilanova, un 2-2 ali, está sufrindo Vilanova realmente para marcarse. Vilanova, que é un xogador que despois dunha grave lesión volve ter ficha en Frigoríficos do Morrazo. Casi podemos considerarlo un fichaxe novo, non? En sustitución de Menduiña. Penso que un xogador que ten que dar moitísimo máis. Agora está o xogo detido porque hai 7 xogadores do Cisnes na sí. pista. Bueno, 7 máis o porteiro. 8 xogadores, un mal cambio. Tamén é habitual isto en pretempada, son situacións que hai que automatizar, que hai que traballar. Habituais en pretemporada en competición e en tamén, competición, sí. Porque sabimos a temporada pasada exclusións por este motivo, por malos trocos. Pois ollo que este ano co saque de cambio, cos cambios normativos no saque de centro, a velocidade vai ser brutal e tamén vai haber que controlar moito esa situación. O pase de Rubén Soliño para Alberto Martín, gol de Alberto Martín. Esa política xa de moitas rotacións dos adestradores. En Frigoríficos do Morrazo entrou o canqués Rubén Soliño. Xa nos extremos están Moisés e Vilanova, e no Cisne agora está atacando en inferioridade. Xa que las rotacións que comentamos, o regreso de Cavalcanti, boa penetración e gol de Pombo. Pombo ten que ser un xogador importante, sobre todo hasta que se recupere Bruno, porque é o único primeira línea zurdo que ten o equipo, non? Por tanto, a súa calidade de xogo no lado dereito vai ter que ser moita. Hai golpe franco agora sobre Rubén Soliño. Carlos Pombo, que é un xogador que a temporada pasada, na temporada do ascenso, non tivo moito protagonismo. De feito, non xogou moito. Sí, pero quero dicir que de feito non se sabía se iba a renovar, sí. Demorouse un pouco a decisión, non? Eu penso que é un xogador que ten que reposar un pouco o seu xogo, pero ten unhas condicións moi boas para ser un bo xogador, non? Co tempo vai ser cada ano mellor, si el asume que non pode facer cousas para as que non está preparado para facer. A temporada pasada nesa posición de lateral zurdo tivo moito máis protagonismo Bruno, que máis tivo unha temporada fabulosa, fantástica de crecemento, igual que este xogador Mateo Arias, sí, que explosionou a campaña pasada. Volve a colocarse un gol arriba a Cisne. Santi López, balón cara ao extremo, recolle Vilanova, o balón de Vilanova Madeira. Ata o momento das caras novas dos dous equipos. Xa vimos en Frigoríficos do Morrazo a Juan del Arco, a Mario Dorado e a Chaparro. Chaparro simplemente defendendo. E agora para defender tamén aparece o romanés Fodorean, xogador que estaba no balonmán portugués. Xoga Cavalcanti con Pombo. Lanzamento maravilloso de Carlos Pombo. A verdad que o ataque do Cisne está sendo moi bo, moi bo. Tendo paciencia, buscando ben os espacios, xogando sin balón. Netamente superior a defensa do Frigoríficos. Vean aí os aplausos de compañeiros de Pombo que están na bancada. Entre eles, a súa competencia nesa posición, pero está mancado no xeonllo, Bruno. Eu penso que todo o Club Cisne é consciente de que Pombo durante estos 2 meses vai ter que ser un xogador que este a bo nivel, non? Este Cavalcanti con Pombo, boa finta, gol de Pombo, terceiro. Pois a verdade é que está respondendo ás exixencias que o momento lle está plantexando, Xoga Fodorean con Santi López, penetración e gol de Santi López, que vertixe ten o partido, dinámica de goles, 32 goles xa en 24 minutos. A verdade é que é un partido completamente diferente á final femenina, non? No que os ataques estaban moi remisos, moi poucos goles, máis intervención da portería e da defensa, pero aquí están desatados os ataques, De feito, a portería de Frigoríficos do Morrazo, só lle teño contabilizadas 2 paradas a Javi Díaz, Francini 4. Tuvo unha racha ali boa,
Xoga Chan con Cavalcanti, lanzamento do portugués, parada de Javi Díaz, terceira. Resposta rápida, Vilanova con Santi López, este con Juan del Arco, móvese Chaparro, recolle o pase. Ahora sí, moi bo repliegue defensivo de Conde e de Mateo Arias, cerrando ali a Vilanova. E boa recepción de Chaparro a unha man ao pase, creo que del Arco. Defendendo na zona central do Cisne está Calvo e está un rapaz portugués de 18 anos, Cavalcanti. Sí, vai ser moi importante esta temporada. Pero ollo aos 4 defensores sí, que hai no Cisne ahora a nivel físico, Agora faltan ataque de Chaparro. Que estaban Calvo, Cavalcanti e despois nos penúltimos Pombo, Conde. Sí, Pombo, Conde Conde. Ademais son xogadores fortes, con centímetros, con envergadura. Ataca para colocarse 3 goles arriba o Cisne. Xoga Chan, Cavalcanti, Pombo. Outro de Pombo, cuarto gol de Carlos Pombo. A temporada pasada a súa media era pouco máis dun gol por partido. Sí, pero se lle ve con confianza, se lle ve con moitísima confianza, está facendo as cousas ben, sincelas, sin facer cousas raras, a verdade que está un primeiro tempo sensacional de Pombo. E como comentas, é un xogador que tardou bastante a súa renovación. Xa prácticamente coa pretemporada iniciada, foi cando anunciou o Cisne a renovación de Pombo. Gol de Juan del Arco. Falta en ataque. Esta xogada de sacar rápido de centro, hoy agora o lanzamento de Vilanova, gol de Vilanova. O cambio de norma, que os equipos van sacar moi rápido de centro, pero ten pinta de que haberá moitas faltas en ataque. Moitos problemas, porque o que non cambia é que os xogadores que atacan teñen que estar na mesma línea dentro do seu campo, igual que antes. Só poden entrar outro máis no círculo central, nos 4 metros. O sea que os árbitros teñen que estar moi rápidos e moi atentos a esa situación. Entra André de Moura para dirixir o Cisne, este que ten a pelota, xoga con Pombo. Ocaña, André, volve o balón cara a Ocaña, vaya lategazo acaba de sacar Ocaña. Pero que este ataque é un exemplo de como se debe xogar un ataque a balonmán, non? Dándolle moita continuidade, moi intenso, fixando moito. Tamén é certo que favorecido por a pasividade defensiva do Frigoríficos, non? Que estaban todos basculando en 6 metros sin sacar unha man aí a evitar a circulación do balón. Realmente o Cisne está xogando un partidazo. 17-19 na final da Supercopa de Galicia, 2 goles arriba o Cisne no Catañal. Volveu Lucas Aicén a pista, ese que xoga con Juan del Arco na zona de pivote, boa defensa do Cisne, aínda que marcan falta os árbitros. E que vaya 4 torres, Ocaña, Conde, Calvo e Cavalcanti. Lanzamento traveseiro de Aicén. Está un pouquinho atascado, atorado o Frigoríficos agora, O partido ten o Cisne no tempo de xogo, no ritmo, en todo. Xoga André de Moura con Ocaña. Balón para Carlos Pombo, circulación longa na súa trayectoria de Pombo. Boa finta de Ocaña, axuda de Chaparro, contacto duro de Chaparro con Ocaña. Sacou Conde, Pombo con Conde, con el Santi López, e acaba de forzar un 7 metros. Estaba pedindo Santi López a axuda de Fodorean, tardou moito en chegar o romanés e sacou premio Conde. De todas formas, Santi López non pode acuarse aí detrás de Conde porque é un xogador de moitísimos máis kilos que ele e máis forte, non? Ten que tratar de anticipar ou de roubarlle, limpiar, rebanarlle o balón antes de que reciba. Como reciba está morto. Non houve axuda tampouco de Fodorean, non? 7 metros, Carlos Álvarez, e chegou a tocar Javi Díaz. Pois hai noticia que marre un lanzamento de 7 metros Carlos Álvarez.
que adoita ser un xogador moi fiable dende ese punto de penalti. Xoga Lucas Aizen, derradeiro ataque da primeira metade. Balón para Santi López, lanzamento traveseiro, aínda que hai 7 metros. 7 metros por defensa interior. E vai ser a xogada que lle poña o punto final a esta primeira metade. Para lanzar ese 7 metros, Moisés. Infado de Javier Márquez, o adestrador do Cisne. Lanzamento, gol de Moisés Simes. Segundo gol no partido de Moisés. E remata esta primeira metade 18-19. Estamos falando, Pillo, de 37 goles. Sí, sí, a verdade é que as defensas e porterías non é... É certo que hubo moito ataque, non? Xogan os dous equipos moi rápido, non? Pero o nivel defensivo non foi o adecuado. Penso que o Cisne empezou mal nos primeiros minutos e despois foi se sobrepoñendo e realmente acabou sendo superior ao Frigoríficos. Tempo de descanso, pabillón do Catañal, final da Supercopa de Galicia, Frigoríficos do Morrazo 18, Cisne Colexio Los Sauces 19. Boas tardes, balomaneiros e balomaneiras. Estamos no descanso da Supercopa masculina. Estou aquí con José Ramón Letelasa, secretario xeral para o deporte, a gran festa de Galicia co balonmán. Como estás vivindo? Así é, pois de unha maneira espectacular porque o pabellón está cheo. Estamos a vivir unha final de masculina espectacular. O Cisne está xogando moi ben, o Cangas está aí respondendo cada vez que pode. Vivimos tamén unha Supercopa femenina extraordinaria entre os dos mellores equipos de Galicia. Neste caso, a victoria foise para Porriño, xogou mellor. O Guardés, pois parece que lle falta, moitas xogadoras, pero en definitiva un espectáculo impresionante o de balonmán galego. Estamos vendo a élite do balonmán, pero esta élite sale das escolas, de todas as inversións que facemos, proxectos, donde está a Xunta apoiándonos sempre o carón de nós, para que os xogadores cheguen a donde o que estamos vendo. Así é, esa é o noso ADN. A Secretaría para o Deporte, a Xunta de Galicia, estamos o carón do deporte, o que a nosa obriga é favorecer as federacións, o traballo e as entidades e os clubes, a axudarles para que podan competir e, dende logo, a Federación de Balonmán responde perfectamente porque o balonmán resistiu o deporte galego. Por primeira vez penso que vivimos unha Copa despois de 2 anos sin restriccións e o balonmán galego foi un exemplo de solidaridade, de responsabilidade, non parou nunca, sempre con responsabilidade, con mascarilla, e hoxe nos trae aquí. Eso é bo para o deporte galego, para o deporte de España. Porque o deporte galego merécese xa ter algo así, non? Sí, sin ninguna dúbida. É verdade que o balonmán galego hai moitos anos, pois tiñamos 4 equipos na Sobal. Este ano temos 2, o Cangas que leva máis de 10 seguidos, o Cisne que recuperou a categoría, pero temos aí o Teucro, temos o Novas que está tocando as portas, pero seguro que co traballo que se está a facer dende a base, con todas as escolas, con todas as inversións e con todo o traballo de tantos clubes, volveremos a ter máis equipos na categoría superior. Pois agora imos seguir disfrutando deste derbi anticipado da Liga Sacira Sobal. Moitísimas gracias por estar aquí connosco e, por suposto, vémonos nas pistas. Gracias a vos. Noraboa. Gracias. E nos seguimos aquí na canle de YouTube da Federación Galega de Balonmán porque queda unha segunda parte de Infarto de Seguro, porque estamos Frigoríficos do Morrazo, Club Balonmán Cangas 18, Cisne Colexio Los Sauces 19. Queredes saber quen é o campeón da Supercopa masculina deste ano 2022? Pois quedade connosco. Vémonos.
Que tal, saúdos? Pabillón do Gatañal, escenario da final da Supercopa de Galicia, moi emocionante até o momento. Frigoríficos do Morrazo 18, Cisne, Colexio Los Sauces 19, punto final da pretemporada. Só queda unha semana para que comece a temporada da Liga Sobal, onde van a estar estes dous equipos. Primeira metade con moitos goles, parella arbitral, Pablo Barreiro e Cristian García. Primeira metade onde sobresaíron os 4 goles do lateral zurdo do Cisne, Carlos Pombo, que hubo aí momentos nos primeiros 10-15 minutos de partido. Toda a responsabilidade anotadora do Cisne foi do pivote argentino Francesc Chetti, despois a responsabilidade de Carlos Pombo, ese que ven aí, bueno, un directivo do Cisne. Viamos tamén a Bruno, o zurdo, que os está vendo como o seu sustituto. Pillo está asumindo galóns que vai ter que asumir no primeiro mes e medio de competición. Sí, a verdad que si mantén este nivel estará perfectamente cuberto o posto de lateral dereito, non? O problema que isto hai que mantelo, hai que seguir, non vale de nada nun partido, a competición é todavía máis complicada, non? Creo que Pombo está no bo camiño mantendo un pouquiño a súa cabeza como ten que estar, será un xogador importante neste primer tercio de competición. Que che parecen os inicios de temporada? Primeiro mes de competición, Frigoríficos do Morrazo recibe Puente Genil, vai a Irún e Benidorm e despois xoga contra Torrelavega. Bueno, penso que o partido de Puente Genil é determinante, ten dúas salidas complicadas, Vidasoa e Benidorm, e despois Torrelavega, outro partido determinante tamén, non? O Cisne comeza en Pamplona coa Naitasuna, despois dous partidos seguidos en casa, Benidorm, Cantabria sin fin e visita a Demar. Antóxaseme decisivo o térbico Cantabria sin fin, non? Ese é o primeiro mes de competición para os dous equipos, o primeiro derbi mediados do mes de novembro, 10ª xornada de Liga, Pabillón do Gatañal, un Cangas Cisne. Primeiro ataque posicional do conxunto pontevedrés que adestra Javier Márquez. Cerrou o seu ciclo Jabato no Cisne, o actual seleccionador juvenil de España, Jabato, que segue estando no organigrama deportivo do Cisne Colexio Los Sauces. Mais como director deportivo, lanzamento de Chan, parada de Javi Díaz. Tivo unha primeira metade 4 paradas o meta do Rosal, que segue na portería do conxunto galego. Hai un pase moi complicado o que tentaba Juan del Arco. Si houbo relevo na portería do Cisne, sentou o adestrador a Francini e a segunda metade para Kilian, o porteiro que a temporada pasada estaba no Teucro. Outra perda de pelota, contragolpe, Alberto Martín acompañaba Dorado, lanzamento e gol de Alberto Martín con exclusión para Alex Chan. Sí, aí quizás se precipitou un pouco Alex porque non ten sentido tocarlle ao atacante, porque implica irremediablemente sanción disciplinaria, non? ...19 quedou Dani mancado López. Dani. Se antes dicíamos xa na final feminina que cada vez que hai un xogador no chan, pois palpita o corazón do adestrador, porque este é o derradeiro partido de pretemporada. Se ese é Javier Márquez, que sabe como na pretemporada se lle marcou Bruno unha lesión no xeonllo que andará polos 2 meses, que se lle mancou Román, lesión no dedo dunha man, que tamén outros tantos meses, que agora ten a Furtado mancado, e ollo porque marcha conxeando Dani. Sí, a verdad que debe ter unha estampa. Estaba dicindo agora como non podo. A ver, parece un impacto aí de o típico bocadillo de rodilla, non sei. Pois vai entrar Carlos Álvarez na pista, marcha Dani, o extremo Dani López. Repito, pretemporada accidentada polas lesións no Cisne Colexio Los Sauces, que xa é un equipo que quedou debilitado con respecto ao equipo que subiu a temporada pasada polas importantes baixas que tivo o conxunto. Despois foi un mercado complicado tamén para o club, primeiro xa na búsqueda do adestrador e despois na búsqueda de reforzos que chegaron a última hora.
e logo ese contratempo das lesións. Cavalcanti. Cavalcanti, abriu Pombo, lanzamento, gol de Carlos. Terceiro gol dende o extremo de Carlos Álvarez. Un gol arriba o Cisne, 19-20, pabillón do Gatañal, final da Supercopa. Esvaroulle a pelota Martín Gallo. Son os primeiros minutos de Gallo na final. Non xogou na primeira metade. Era un ataque máis en superioridade de Frigoríficos do Morrazo. Está con xogador menos o Cisne pola exclusión de Alex Chan. Move con calma no ataque posicional o conxunto pontevedrés. Xoga André de Moura, Cavalcanti, Pombo. Cavalcanti, a falta de Juan Quintas. Esta segunda metade o Cisne abre con Javi Vázquez na posición de extremo diestro. Sentou a Mateo Arias. Agora dio árbitro que non hai falta. Protesta Pombo, protesta Conde. Pedían falta. A parada de Javi Díaz no lanzamento de Conde. Balón para Alberto Martín. Perda de pelota de Frigoríficos do Morrazo. Contragolpe. Balón para Carlos Álvarez. Lanzamento de Carlos. Lanzamento fora. Que cantidade de erros no inicio da segunda metade. Santi López. Penetración de Santi López. A parada de Kilian. O Cangas leva fallados 4 ataques seguidos, ou perdas de balón ou errores de lanzamento. Case que 4 minutos da segunda metade, un índice alto de posesións, de ataque, pero tamén numeroso no que é en erros, e moitos erros non forzados polo rival, senón erros no momento do pase, de recepcións. Este Cavalcanti con el Quintas, balón para Pombo, lanzamento de Pombo, fora ese lanzamento de Pombo. Recuperou xa o Cisne, o xogador excluído. Este Juan del Arco. Juan del Arco, hai pasos de Juan del Arco. Rápido saca Pombo, busca Carlos Álvarez. Gol de Carlos Álvarez. É unha bala, Carlos, hai que miralo sempre porque sempre está aí, 19-21 máis 2 para Cisne Colexio Los Sauces. Que recupera en defensa ese cuarteto, zona central Calvo, Cavalcanti, penúltimos Conde e Pombo. Xoga Frigoríficos do Morrazo. Vilanova, Juan del Arco, lanzamento de Juan del Arco, gol de Juan del Arco, quinto. El rápido saco Cisne dende o centro da pista. Lanzamento en apoio, gran gol de André de Moura. Bo lanzamento en apoio, a pie cambiado. Este xogador ten un bo lanzamento entre líneas que debe todavía utilizar máis, non? Ademais de xogo con pivote, de penetración, esta é unha das súas maiores cualidades. O árbitro indicou aí falta a Martín Gallo, está protestando Conde. Bueno, é máis, acaban de excluir 2 minutos a Calvo. Sí. Pola axuda aí no contacto a Conde. Parecía máis un erro de Martín Gallo. Por certo, que acaba de retirar Nacho Moyano a Gallo da pista. 2 ataques, 2 erros do lateral zurdo. Prefire colocar a Santi López nesa posición. Entra na pista Rubén Soliño. É un cambio que en superioridade xa utilizou bastante o ano pasado. Juan del Arco, balón para Alberto Martín. A parada de Kilian. Segunda do porteiro canario Kilian Ramírez, ex de Teucro, e porteiro con experiencia na Liga Sobal. Xogou o Mundial Junior aquí en Pontevedra, estuvo en Cuenca, en fin, é un porteiro, un bo porteiro tamén un bo fichaxe dos Cisne. Agora cambia defensa Frigoríficos do Morrazo, colócase como xogador máis adiantado Mario Dorado. Move Cavalcanti con André de Moura. Balón para Carlos Pombo, Pombo con Conde, volve o balón a Carlos Pombo. Que boa finta de Cavalcanti, gol do portugués Cavalcanti, terceiro do xogador cedido polo Benfica. E volve a marchar no marcador, 20-23. Alberto Martín marca.
está o partido pillo un toma e daque. Sí, non vou decir descontrolado, sí. pero é que non ten pausa, iso provoca tamén a cantidade de erros que hai. Non o queres decir, pero digo eu, a veces descontrolado, sí, por sí. eso que dis, non, xogar rápido non quere decir xogar ao loco, ou xogar a un ritmo que non somos capaces de manter a calidad no xogo, non? O Cangas leva moitísimos erros, o Cisne algún menos, pero tamén, en fin, nótase que a trascendencia das cousas non é tan grande como na Liga, cando estás xogando Liga, non? Xogas máis despreocupado e faz cousas que ao mellor te cortas un pouco máis en competición. Hai falta agora Juan del Arco, exclusión de Conde. No, bueno, pero Conde... Doble sí, exclusión de Conde. Pero é que Conde non pode facer eso, hombre, non pode facerlo. Hai como un pequeno pique de Conde co árbitro que ven de atrás, pero o xogador... Sí, pero bueno, eu penso que hai que manter un pouco a cabeciña tamén, non? Está ben, te unha exclusión por unha acción de xogo, non podes aplaudirlle ao árbitro así, non? Pombo tamén está un pouco desquiciado co arbitraxe. É máis, unha falta de respeto grande, moi grande, o árbitro. É máis, a exclusión sí que é de Conde. Unha exclusión é unha falta moi clara a Juan del Arco, despois pois chegan as protestas. Balón cara ao extremo, dentro do extremo, gol de Vilanova. Tendo en conta que esta é a final da Supercopa Galicia, é un título, pero non é aínda temporada, ollo o derbi no mes de novembro. Bueno, pero penso que aí se medirán máis tamén, porque a presión aquí, o que pase, ten importancia relativa. Sí. Pero nun partido de competición, calquer mínimo detalle pode ser determinante, entón xa se medirán máis os xogadores, non? Para min é inaceptable que un xogador teña unha exclusión deste tipo. O era como deste, igual que esta, 2 minutos a calarse, nada máis. Exclusión de Mario Dorado. Moi ben Pombo aí buscando, provocando unha trayectoria longa, levou no por forza. Mario Dorado vai ter que sobrevivir, sobre todo durante o primeiro mes de competición, na comparación con Dani Fernández, que son completamente distintos, non teñen nada que ver un co outro. Sí, pero eu penso que eso non, o seu adestrador e el mismo non poden entrar en ese xogo, non? Mario Dorado ten unhas cualidades boísimas, pero Dani Fernández as súas e cada un no seu xogo, non? É unha cousa, xa que comentou o adestrador Nacho Moyano o día da presentación de Mario Dorado. Evitemos a comparación con Dani Fernández. Sí, claro. Outro gol máis de Carlos Pombo, quinto. Moi ben, medindo o ciclo de paso, saindo a punto débil. La verdad que está facendo un bo partido Pombo. Un pouco por lembrarlle a xente dos xogadores que perdeu Frigoríficos do Morrazo. David Iglesias, o xogador de Bueu, que marchou cara a Francia, o Limos e adestra Alberto Entre Ríos, rematou a temporada con 191 goles, casi con unha media de 6 por partido. E Dani Fernández, o extremo, selección española xa nas últimas convocatorias, cara a Alemania, 177 goles. Unha burrada. Sí, sí. E que entre os dous marcaban unha media de 11 goles por partido, casi. Vai reducindo a desvantaxe Frigoríficos do Morrazo. Agora é máis 2 para Cisne Colexio Los Sauces. 23-25. Segue a dirixir André de Moura, o portugués no centro. André de Moura con Alex Chan. Pombo, que gran finta. E que golazo de Carlos Pombo, que está a ser o xogador do partido. ...23-26, pasan os minutos... ...desespera... ...vían aí a Nacho Moyano e o seu axudante... ...vai recuperar Frigoríficos do Morrazo... ...xogador excluído... ...xoga Santi López... ...hai falta entre Pombo e Cavalcanti... A verdade que está transmitindo moita solvencia o xogo do Cisne... ...en todas as facetas... ...na portería, defensivamente... E, por suposto, no ataque, 26 goles en 40 minutos é un marcador importante, non? A un equipo da mesma competición como é o Frigoríficos do Morrazo. Estamos falando de que Cisne ten xa 26 goles en 40 minutos de partido.
grandísima parada de Kylian Ramírez, terceira do Canario. Xoga Pombo con André, e agora pide calma André de Moura. Vai sentar Javier Márquez a Cavalcanti e vai entrar en pista Alex Chan. Ahora xoga con dous pequenos no lado esquerdo, que Chan e André. Ataque posicional de Cisne. Avisan de pasivos árbitros. André de Moura sacó un buen lanzamiento, pero estaba guardando Javi Díaz. Sí, pero precipitado. Ainda acababan de marcar pasivo. Había 4 pases ainda. E acaba de pedir tempo morto Nacho Moyano. Quere recompor as cousas. Case que 11 minutos, segunda metade. Marcador 23-26. Tempo morto de Frigoríficos do Morrazo. Vamos. Vale. Estamos. Poggi, Bryce, Gallo, ¿vale? Vienen al cambio Poggi y Gallo, y entran Quintas y Santi, ¿vale? Estamos en defensa, Bryce, Santi, Chaparro y Juan. Javi, te quedas atacando, ¿vale? Vamos a jugar la de los cruces, ¿vale? Mentira, no, vamos a jugar una naita, Morrazo más a naita, por izquierda, ¿vale? Aquí, apriétale, Gallo, de verdad, Bryce, vienes tú para aquí al cruce, ¿vale? Valora a ver cómo está la situación, por si tienes apoyo, así Poggi aquí en la calle para poder apretar la falsa, y si no el cruce aquí, que no te piten falta de ataque, ¿vale? Queda un montón, pero vamos a sacar un poco de raza, hostia. Venga, todos. Indicacións de Nacho Moyano, con palabras finais do capitán Juan Quintas, apelando máis ao espírito guerreiro do equipo. Sí, home, 26 goles en 40 minutos son moitos goles, non? Algo non vai ben defensivamente. Ben, é certo que o Cisne está atacando, está sendo un ataque moi solvente, non? Pero estuvo ben o apunte aí de Juan Quintas. Nacho mandou unha acción táctica con 2 posibles finalizacións. Saca o pivote, apreta forte aí. Xoga Martín Gallo con Jenilson, lanzamento de Jenilson Monteiro. Penso que está sendo un dos erros do Cangas, non darlle balóns nin a Dorado ou a Moi agora e a Jenilson no lado dereito. Agora en unha situación moi dificultosa, meteuna perfectamente a cintura do porteiro. Este extremo portugués Jenilson Monteiro, segunda temporada en Cangas. Temporadón a campaña pasada. Xoga André de Moura con Carlos Álvarez, xogador que remata contrato no 2023 con Frigoríficos do Morrazo. André de Moura, continuidade pola zona central, e acaba batendo Alex Chan con Juan Quintas. Está xogando con moitísima confianza o ataque do Cisne, e moi entre líneas. Penso que está excesivamente plana a defensa do Frigorífico. Que gran gol de Alex Chan, terceiro do central de Cisne, que segue a manter esa vantaxe de +3 no marcador. Pide calma agora Bryce, primeira liña de Frigoríficos do Morrazo, Rubén Soliño, Bryce e Martín Gallo. Está como pivote Chaparro nos extremos, ese que recolle Moisés Simes e Jenilson Monteiro. Xoga Rubén Soliño cara a zona central, Bryce, lanzamento durísimo de Bryce, xogador que esta temporada ten que asumir máis protagonismo, consecuencia da marcha de David. Sí, o ano pasado xa fixo tuvo unha proyección, unha progresión importante, igual que Gallo. Este ano ten que ser o ano de consolidación dos dous, non? En teoría, despois, insisto, a pista, a competición, os avatares da clasificatorios e competitivos poden cambiar o guión. Temporada pasada que Frigoríficos do Morrazo rematou no 12º posto da Liga, nunha campaña que era dura porque había 3 descensos, que foi semifinalista da Copa do Rei e que asinou unha primeira volta fantástica, a mellor da súa historia. O igualou, no? Di Pillo que non, porque estaba en posesión daquel Cangas de Pillo, sí? E sigue. Pois eu tiña pensado que superaran aquela primeira volta, non? Así que vamos a manter o Frigoríficos. Non é irrelevante. No, a historia ten que ser fiel.
E a historia é relevante. obxectiva. A tempada do Cangas o ano pasado, Sí, sobre foi- todo a primeira a volta, foi extraordinaria. fantástica, De feito, Nacho Moyano esta temporada moitas veces insistiu en que o obxectivo é que non sexan tan desequilibradas. Sí, sí. Que, Pero bueno, si é certo que a segunda volta foi moi distinta. pero mira, que veñan todas así, ¿no? Que diría o outro. Para donde Kilian, a lanzamento de Bryce. Esa é a parada do porteiro canario, que evitou o empate porque hubo 2 goles seguidos. Parcial de 2-0 para Frigoríficos do Morrazo, que apretou moito o marcador. Xoga Martín Gallo. Martín Gallo con Chaparro, Rubén Soliño. Lanzamento de Gallo, outra parada máis de Kilian. Sí, pero ben xogada outra vez o Cangas. Kilian está facendo unha boa segunda parte realmente. 26-27, 15 minutos, segunda metade, final da Supercopa de Galicia de balonmán. Un gol arriba, conxunto pontevedrés. Move André de Moura na posición de central con Alex Chan. Alex Chan de novo con Moura. Ofrecíase tamén Carlos Pombo. Lanzamento en apoio, aí estaba agardando Javi Díaz. Parada cómoda do porteiro do Rosal. O tiro foi de Alex Chan, Santi López. Santi López con Bryce, boa finta de Bryce. Parou Franceschetti a Bryce, circula Frigoríficos do Morrazo, pide calma, Jenilson Monteiro. E para dirixir, vean aí na imaxe o presidente do Cisne, Santi Picallo. Para dirixir a Frigoríficos do Morrazo entra Rubén Soliño. Avisan de pasivos árbitros. Xoga Rubén Soliño, penetración, golazo de Rubén Soliño. Pois deron ya volta a partido Rubén Gallo e Bryce. Parcial de 3-0 Frigoríficos do Morrazo. Minuto 46 da final, empate 27-27. Xoga pelota André de Moura con Carlos Pombo. Quería conectar Pombo con Franceschetti. Dio árbitro que non hai falta sobre o pivote argentino. Contragolpe de Frigoríficos do Morrazo. E o balón o poste de Moisés Simes. Era ataque para colocarse un gol arriba Frigoríficos do Morrazo. E hai tempo que non está, Sí, sí. Estaba vendo eu que dende aquel 3-0 de saída, minuto 8, colocouse o Cisne por enriba e a partir de aí xa dominio do equipo pontevedrés. Pois malgastou un contragolpe Moisés Simes para colocar o seu equipo un gol arriba. Volveu a pista Ocaña. Xoga Alex Chan. Alex Chan con Ocaña. Falta en ataque de Ocaña, ben provocada por Santi López. Subiu a intensidade defensiva de Frigoríficos do Morrazo. Xoga Bryce, pedían falta en ataque de Bryce. Perda de pelota de Frigoríficos do Morrazo. Marca o árbitro, golpe franco, desespera o banco do Cisne. Bueno, desespera o banco do Cisne. Están ya a pedir calma. Desespera aí o presidente do Cisne. Sí, bueno, algún dos xogadores que están fora da convocatoria. Estamos entrando en momentos clave do partido, non? Donde xa todo se magnifica. 27-27 no marcador. Move a pelota Rubén Soliño con Martín Gallo. Jenilson seguía a defender en 6-0 Cisne. En demasiadas dúbidas Martín Gallo y acaba de entregar ya pelota casi que acaba el canto y contragolpe do Cisne. Por aí chega Carlos Álvarez. Quinto gol do partido de Carlos Álvarez. Ese que ven aí coa gorra é Furtado, o que aplaudía un ex do Cisne. Picallo, Pablo Furtado, o xogador caboverdiano, pois que está pendente das probas definitivas para
saber se a lesión é ou non é grave nun nocello, pero todo apunta que estará 2 meses fora das pistas. Gol de Brais. Están yo poñendo difícil a Márquez o tema de xogo, porque Sí. Furtado, Cavalcanti está facendo un partidazo, Pombo tamén. En fin, que sempre é unha bendición para os adestradores, non? Ver estas cousas. Cantas lesións de compañeiros, os que están para xogar rinden a este nivel. Xoga Pombo, Cavalcanti, hai golpe franco. Non colleu distancia aí Cavalcanti, tiña que esperar un pouquiño máis a recibir o pase de Pombo. Aí quedou algo mancado Santi López. Doulle co balón na cara sin querer Cavalcanti. Nada grave. Primeira liña, laterais Cavalcanti e Carlos Pombo. Central Alex Chan. Outra falta agora de Santi López con Cavalcanti. Xoga Alex Chan, Cavalcanti. Non está collendo distancia ben Cavalcanti, estánlle traballando para él, pero está demasiado cerca da defensa. Lanzamento agora, tiña con el a Santi López. Está Estaban protestando en pasivo, Javier xa. Márquez. Sí. Sí, pero xa estaban en pasivo, tiña que lanzar a portería. Todos os xeitos, é un xogador de 18 anos Sí, sí. que se perdeu moita pretemporada do Cisne, porque Sí. despois de ter xogado con Portugal o Europeo Júnior, xogou o Europeo Juvenil. Exacto, sí. Perdeu moita pretemporada, 18 anos. Estamos vendo que defensivamente vai ser un piar importante e que tamén en ataque vai ser un Sí, xogador sí. notable para Márquez. Insisto que dependerá da súa capacidade de asumir a responsabilidade, non? Ou a presión de xogar en Asobal, pero desde logo condicións e aptitude parece que ten de sobra. Lanzamento de Brais, gol de Brais, un gol arriba Frigoríficos de Morrazo, minuto 50 de partido, e a todo isto viu cartón amarelo Javier Márquez, adestrador do Cisne Colexio Los Sauces. Pois, dende os primeiros 5 minutos de partido, non se colocaba arriba no marcador Frigoríficos do Morrazo. O tiro de Chan agora no poste, recolle Juan Quintas. Brais con Santi López, Lucas Aifén e gol de Lucas Aifén. E ollo porque houve aí un contacto. Pero nada, foi accidental. No, sí, pero típico contacto accidental que pode ter unha mala caída. Está pedindo Nacho Moyano a Lucas Aifén que se tranquilice, solicita tempo morto o adestrador do Cisne. Ale, la clave está aquí atrás. Atrás es donde lo estamos ganando atrás. Ojo con las acciones de pista y voy para adentro. Y los cruces, aguantar un poquillo y ya está. Lo demás igual, cerrar los rechaces antes de correr. Y luego allí jugar los cruces y ya está. Mateo, vamos a defender de la primera en 5-1, a ver qué tal. ¿No? Tempo morto. Primeiro escoitamos a Nacho Moyano dando as indicacións e na parte final do tempo morto a Javier Márquez, o adestrador do Cisne, indicándolle a Mateo troco defensivo. Exacto, van defender un 5-1 polo menos os primeiros ataques do Cangas. Tempo axeitado, creo que é necesario que 2 goles abaixo é moi importante parar o ritmo de xogo do Cangas. Para romper dinámicas. Bueno. Gran gol agora de Alex Chan. Sigue moi plana, dándolle moitos metros ao ataque do Cisne na zona central do Cangas.
E agora chega ese cambio defensivo que anunciaba xa o adestrador Javier Márquez. Avanzado Mateo Arias, aí impedindo que circula a pelota pola primeira liña de Frigoríficos do Morrazo. Sí, é unha opción táctica que xa Jabato ano pasado utilizou moitísimos partidos. Con bo resultado, por certo. Xoga Moisés. Circula a pelota Frigoríficos do Morrazo aí con moito cruce. Lanzamento de Brais, chega moi forzado a ese lanzamento. Pois parecía falta polos empurróns de Franceschetti e di o árbitro que non, que é pelota pro Cisne. Sube a tensión da final da Supercopa de Galicia. Recuperación de Frigoríficos do Morrazo. Chaparro con Santi López. Lanzamento de Santi López. Gol de Santi López. Terceiro. Estas cousas de pombo son as que me refería eu, non? Nun momento dado, pois, xogar un pouquiño máis tranquilo, non perder balóns, non facilitar as cousas á defensa rival. Alex Chan con Ocaña que volveu a pista. Os pequenos trocos que fixo Javier Márquez foi devolver a pista a Ocaña e darlle descanso a Cavalcanti e meter tamén a Mateo Arias, o extremo. Xoga Alex Chan. Que bo. Bueno, ahora hai 7 metros, estaba dentro da área Quintas, pero que ben fixo a xogada Alex Chan. Aí esa pantalla para deixar un lanzamento cómodo sen opositor para Ocaña. O lanzamento dende os 7 metros, Mateo Arias. Se aprobou o Cisne a 3 lanzadores, lanzou cae Carlos Álvarez, lanzou Alex Chan e agora Mateo Arias, lanzadores de 7 metros. 6 minutos e medio para decidir quen é o campeón da Supercopa de Galicia. Un gol arriba Frigoríficos do Morrazo, circula Jenilson Monteiro. Boa finta de Jenilson, Brais. Aí é difícil, tapa ben Conde a Brais. Xoga Rubén Soliño, lanzamento. Bo tiro de Lucas Aizen. Outro xogador que este ano sí que ten que ser importante, porque ademais ten condicións, debe ser un reforzo a renovación de Moyano. Aizen este ano ten que explotar e axudar o equipo moito máis que anos anteriores, non? É unha situación algo parella de Pombo, porque foi unha renovación que tardou moito, non tanto como a de Pombo, pero había dúbidas se ia ou non ia continuar en Frigoríficos do Morrazo Lucas Aizen. Creo que ás veces para as direccións deportivas dos clubs as dúbidas veñen provocadas tamén polo mercado, as dificultades que ten para atopar sustitutos no mercado. Que ben xogou, que continuidade máis boa do Cisne. Parada clave de Xavi tamén agora. Parada clave a 5 minutos do final. Acaba de sacarlle este lanzamento a lenda Javi Díaz ao rapaz Mateo Arias. Con 32-30. Despois dunha moi boa xogada fiada por parte do Cisne no ataque posicional. Xoga Rubén Soliño con Brais. Rubén Soliño, Lucas Aizen, Brais González, amaga que gran finta. Golazo, golazo, golazo. Sexto gol no partido. Está sendo xogador determinante no Frigoríficos do Morrazo na segunda metade Brais González. Pombo con Chaparro. Hai golpe franco, pois máis 3 para Frigoríficos do Morrazo. Que intensidade na defensa que se resolve agora cunha exclusión. Bueno, pois ten que aproveitar o Cisne estos 2 minutos en superioridade. Exclusión do xogador de Lalín de Brais. Entra agora en pista Juan del Arco en Frigoríficos do Morrazo. Senta a Chaparro
Nacho Moyano. Atacan superioridade o Cisne. O Cisne agora con Conde como pivote. E na primeira liña, Ocaña, Pombo e Alex Chan. 4 minutos pro final da Supercopa de Galicia. Bo pase e outra parada máis de Javi Díaz. Que boa asistencia de Pombo. E aí notouselle as limitacións a Conde como xogador de pivote de ataque. Non, o lanzamento foi moi robotizado, prácticamente recto, sin mirar o porteiro. 10 paradas de Javi Díaz, estas dúas últimas, valor doble. Moi importantes, moi importantes. Ahora mismo xa nas estadísticas da portería xa non se mira tanto o global, sino o momento nos que se producen as paradas, ¿no? Para valorar a actuación do porteiro, digamos. Lanzamento de Lucas Aicén. Sae Cavalcanti. Cavalcanti con Alex Chan. Autopista para Alex Chan. Gol de Alex Chan. Bueno, pues ainda hai partido, ¿eh? Sí. Ainda hai partido. Estaban a pedirlle calma a Lucas Aicén dende o banco, porque quizáis foi precipitado ese lanzamento. Estaba o seu equipo sen porteiro, en inferioridade, segue sen porteiro Frigoríficos do Morrazo, dende a exclusión de Brais. Xoga Rubén Soliño, avisan de pasivos árbitros. Juan del Arco con Moisés, Lucas Aicén, outra parada máis de Kilian, dúas seguidas. A dúas mans, sí, ademais, a Lucas Aicén. 2 minutos e medio, Carlos Pombo. A finta de Carlos Pombo, dio árbitro que hai pasos. Pois era un ataque para colocarse a un gol do Cisne. Un gol o Cisne do Frigoríficos do Morrazo. E o árbitro sinalou pasos de Carlos Pombo. Sí, pero ahora non está ben tampouco o que está facendo Pombo. Vai ter... Que hai moitas protestas na pista. Bueno, hai tensión, Sí, hai tamén, tensión, ¿no? hai tensión. Xoga Juan del Arco, Rubén Soliño. A pelota para Alberto Martín, 6 metros. Vaya gol, acaba de construir Alberto Martín. E a resposta, gol de Mateo Arias. Este é o contragol que indicábamos que esta temporada se vai ver moito. Con dous foguetes como Mateo e Carlos, o Cisne ten que explotalo moitísimo. Minuto e 20 segundos, ataca Frigoríficos do Morrazo. Xoga Rubén Soliño con Jedilson. Juan del Arco. Perda de pelota de Juan del Arco, quedou o balón atrás. Contragolpe do Cisne, Mateo Arias. Gol de Mateo Arias. Pois sigue habendo partido. Queda un minuto e acaba de colocarse a un gol Cisne Colexio Los Sauces. Derradeiro minuto da final, 34-33 no pabillón do Gatañal. Solicita tempo morto Nacho Moyano para deter a dinámica do partido polos últimos erros no ataque do seu equipo e para planificar este último ataque. Vale, estamos Santi, Brais, Juan, como queráis, a ver a quién cogen los avanzados. Vale, el que quede libre, un pase y va, que se ponga en la izquierda el que quede libre. Un pase y va con el pivote aquí, si os dejan recibir, si no, a apretar aquí para ganarla hacia aquí, hacia Jenny, o para entrar yo aquí. Tranquilos, el problema es el repliegue, hay que bajar. Bueno, o que está claro é que o Cisne vai ter bola para atacar. O sea que o Cangas podrá alongar o ataque todo o que queira, pero vai quedar un balón. Por tanto, se non mete o Cisne, lógicamente penso que está o partido acabado, pero a presión que ten é que non pode errar. 53 segundos. Un gol arriba Frigoríficos do Morrazo. Agarda atrás o Cisne. O Cisne sabe que ten que defender. Frigoríficos do Morrazo sabe que se marca será campeón da Supercopa de Galicia. Xoga Brais con Juan del Arco. Cambiou o sistema defensivo, o Cisne baixou a 6-0 outra vez. Boa decisión tamén, sorpresiva para o ataque rival. Hai falta de Cavalcanti a Juan del Arco, que tira aí de veteranía, de experiencia. Van correndo segundos.
Van del Arco con Brais, lanzamento de Brais. Está sendo xogador do partido, 7 goles o lateral de Lalín, contra gol do Cisne, con exclusión e aínda faltan 14 segundos. Tremendo. E que deulle ataque a Frigoríficos do Morrazo a marcar o gol, deulle tempo a Cisne a marcar gol e aínda faltan 14 segundos. Outra vez, ahora lógicamente con menos tempo, pero a mesma situación, non? 13 segundos, se o Cangas xoga con cabeza, é probable que non haya opción xa para o Cisne, non? Pero pode haber un erro, pode haber... Tantos piques na pista, agora o diálogo de Dorado con Carlos Pombo, os árbitros pedindo calma, 14 segundos pro final. Os dous últimos goles do Cisne foron eléctricos, eléctricos. Xoga del Arco, Jedilson. En a pelota Jedilson Monteiro con Santi López. Frigoríficos do Morrazo que está en inferioridade. Mario Dorado. Jedilson Monteiro. Ollo a perda de pelota Cavalcanti. Non lle deu tempo a Cavalcanti. Perda de pelota de Frigoríficos do Morrazo. Vaya final. Frigoríficos do Morrazo vai ser campeón da Supercopa. Seguen as protestas. Un segundo máis, faltou o Cisne, Sí. Madre mía, que final de partido. Bueno, é unha mostra, é un aperitivo do que nos agarda esta temporada, Piño. En fin, que espectáculo asegurado co Cisne ou co Cangas. Boas sensacións dos dous equipos. O Cisne realmente a mí sorprendeume gratamente ver que é un equipo compacto, que é un equipo cohesionado, que é a base, o punto de partida para facer un bo inicio de tempada en Asobal, non? Pois 35-34, vitoria de Cangas Frigoríficos do Morrazo, campeón da Supercopa de Galicia. A vindeira semana, comezo da Liga Xogal. Frigoríficos do Morrazo debuta no pabellón do Catañal contra Puente Genil. O Cisne visita a pista de Anaitasuna. Ese é o comezo, a vindeira fin de semana do curso 2022-2023. E a imaxe de despedida no pabellón do Catañal, aí apertas dos xogadores dos dous equipos. Frigoríficos do Morrazo, campeón da Supercopa de Galicia.
Carlos ya. El hermano de él. Y no podían faltar en nuestro streaming los campeones de la Supercopa, Frigoríficos del Morrazo, Club Balonmano Cangas. Tengo a mi lado a Santi López. Santi, vaya final de infarto. ¿Cómo la viviste? Pues la verdad que como esperábamos, un partido intenso de principio a fin, una auténtica batalla, y esto es de verdad lo que nos sirve a nosotros para la liga. Así que contentos, vamos. Además, un rival al que os vais a enfrentar precisamente en esta liga que ya empieza. Sí, por eso, además que es un rival de nuestra Liga Sobal, es un derbi, es un partido especial, que a todos nos gusta jugar, y yo creo que ha estado a la altura. Al final importa más aquí la intensidad y el coraje del partido que la calidad o otro tipo de cosas. Y yo creo que esto es muy útil para nosotros. Y ser subcampeones gallegos en el Gatañal tiene algo especial, ¿no? Hombre, cada partido en el Gatañal es especial, y si encima es como un torneo como este, que está tan bien organizado y es tan bonito de jugar, pues es más especial aún. Pues te dejo que disfrutes con tus compañeros, enhorabuena y mucha suerte en esta temporada. Muchas gracias, nos vemos, hasta luego. Y ahora no ir porque seguimos con la entrega de trofeos, donde veremos a los campeones y campeonas de la Supercopa Galicia 2022. Mucho balonmano, mucho espectáculo, no os lo perdáis porque esto solo acaba de empezar. Mellor xogadora da Supercopa Galicia feminina. Entrega Gregorio Agís a Carmen Prelchi. Turno ahora para coñecer o mellor xogador da Supercopa Galicia Senior masculina. Entrega o premio José Ramón Lete a Brais González.
Turno ahora para os premios dos participantes. Segundo clasificado da Supercopa Galicia Senior Feminina. Entrega o trofeo Victoria Portas ao Mecalia Atlético Guardés. Imos agora coa competición senior masculina. Segundo clasificado desta Supercopa Galicia entrega o trofeo Gregorio Agís ao Cisne Colegio Los Sauces. Turno agora para os campións. Primeiro clasificado da Supercopa Galicia Senior Feminina entrega o trofeo Bruno López e José Ramón Lete ao Conservas Orbe Rubensa Balonmán Porriño. Imos agora co primeiro clasificado, o campeón desta Supercopa Galicia Senior Masculina. Entrega o trofeo Bruno López e Victoria Portas ao Frigoríficos do Morrazo Balonmán Cangas.
colaboración de todos os participantes para chegarnos o fotocall e sacar unha fermosa foto de familia. Shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me.